Estou moi contento hoxe por estar aquí con Rodrigo, porque esta é unha das actividades do Fondo Xacobeo 21, como todos vos sabedes, é un fondo que deseñamos unha vez que se instaura o sistema de confinamento en plena pandemia e que ven derivado de grandes eventos do Xacobeo, pois reestructurar eses fondos para dar soporte, dar axuda á industria cultural de Galicia, non? As pequenas e medianas empresas da nosa industria. É un programa que se presentaron nada menos que 1093 proxectos. Para darvos unha idea, nos contábamos con 400, que ao final foi os que demos aprobado coa dotación presupuestaria que tiñamos, pero que te leva, como sempre, neste mundo cultural no que levamos xa moito tempo, a descubrir proxectos e a descubrir cousas verdadeiramente impresionantes, interesantes. É un autor como Rodrigo Costollas que para min foi hasta a ser un referente no que queremos que sexa a literatura galega actual, non? A liña discursiva que ten que ver con Cristóbal Colón, o tema colombino e a teoría da súa procedencia de terras galegas, de Pontevedra máis concretamente, leva hasta a perfección, diría eu, sei que existe a perfección en algún sitio, e é unha obra que eu vou de confesar que, a pesares da súa extensión, engancha a supoño que a maior parte de vos xa leriades ou coñecerédela, é que a min me axudou, me está axudando, porque ainda non a rematei, a descubrir un mundo vido da pluma dun autor que eu, teño que dicir honestamente, que ata este momento non coñecía, e que me sorprendeu por moitísimas cousas. Sorprendeume como autor e sorprendeume como persoa, non? Polo seu perfil, pola súa personalidade, pola súa capacidade de comunicación, non? E isto é Porto Santo, e isto é o que quixemos facer con este proxecto, pois leválo por Galicia adiante, por foros culturais como este, no que, a pesares das circunstancias sanitarias en que nos atopamos, e sempre respetando, evidentemente, todas as medidas, pois nos levou a ter un gran éxito. Rodrigo encheu en todos os lugares onde estivo, dende o norte ao sur de Galicia. Rodrigo é a súa obra, obviamente, non é a súa teoría sobre tamén documentada sobre o Colón galego, que nos mete tamén, unha vez máis, pero dunha forma moi brillante, como digo, nese eixe da procedencia colombina e de Cristóbal Colón, que, como sabedes, é un tema universal, non? A súa versión en galego está moi lograda, moi lograda. E vou dicir tamén unha cousa que dixo unha vez que chamou moita atención. É un libro que a min a veces molé Alexa na casa, porque as novas tecnoloxías permítenos isto, que todos os libros que estean en formato digital, en formato e-book, en formato electrónico, pois que nos volé unha máquina que está presente cada vez máis nas nosas vidas, non? E para min tamén será toda a vida o primeiro libro que me leo Alexa, non? En galego, e coa fonética galega, non perfecta, pero bastante depurada, non? Todo isto porque Rodrigo quere plasmar a súa obra, cara, como digo, non formatos moi modernos, a editorial Toxo Soutos, e os seus partners noutras linguas, pois así o permiten, e, polo tanto, máis que felicitarte, que agradezo moito estar hoxe aquí, que me convidaras a estar. Sabes que hai tempo que tiña gana de estar contigo, non foi posible ata hoxe, e este auditorio que está para escoitarte a ti, non a min, pois seguramente pasaremos un momento nesta tarde moi agradecido, porque a obra préstase, o autor é o perfecto director de orquesta para facer que todo isto sone afinado. Nada máis, moitas gracias e moi boa tarde. Antes de nada, quero agradecerlle a Valentín as súas palabras e a súa presencia aquí. Coñecímonos alá en Fisterra, en un evento tamén do ciclo Xacobeo 21, un evento fantástico, un concerto del Bar na Loura, ali na Praia da Langosteira, no Hotel Vela Fisterra, do noso común amigo Pepe Formoso. Moitísimas gracias por estar aquí, por apoiar a nosa cultura, por apoiar a nosa lingua, que é o que intentamos facer nós dende a nosa parceliña, escribindo, que é o que nos facemos. É un pouco difícil botar a andar esta charla. Primeiro porque todos os presentes son amigos meus, e iso é algo, raro, falar. E segundo porque
pois xa todos lestes esta novela, Porto Santo, non? Entón, claro, cando eu vou a foros onde hai quen sabe algo, hai quen lle sona e hai quen leu a novela tamén, me encontro con, bueno, caras de sorpresa, me encontro con, bueno, comentarios e cousas, e aquí posiblemente me encontre pouco diso. De todas maneiras, a charla, bueno, imos a botar adiante. Eso sí, é o que estou facendo ata o de agora, é o que me gusta. No momento en que alguén quere dicir algo, comentar algo, preguntar algo, ningún problema. Ao final haberá unha ronda tamén para que podades intervir, dicir o que queirades, pero durante tampouco pasa nada, perfectamente, sin problema. En calquera caso, reitero as miñas grazas a Valentín, ao Museo do Pobo Galego que nos cede este espazo, a vos por estar aquí en esta situación da que nos acordaremos en un tempo e que comentaremos, non? Acordaste aquela vez? Bueno, nunca en tal nos vimos. Ben, imos falar sobre Porto Santo e sobre o enigma que encerra as páxinas desta novela, non? Unha novela escrita en galego, publicada no 2017, despois veu Misarela, que acaba de ser publicada en castelán, porque aquí non houbo quen quixera publicala, así de claro. Foi escrita en galego, pero publicada en castelán, gracias a que lle outorgaron o premio no Certame Internacional de Novela Histórica de Úbeda. De ali vimos, de recollelo, o sábado. Bueno, e aínda hai unha terceira novela que xa está escrita tamén en galego, que xa está, bueno, en algún sitio, xa anda por aí en algún sitio, non está publicada, por suposto, pero, bueno, irei vos avisando do que haxa. En calquera caso, imos con Porto Santo e coas claves para o enigma. A edición en castelán de Porto Santo, que esta, foi presentada en Nova York, de aí esa foto, de Manhattan, detrás, foto de Laura. Todo isto non sería posible sin Laura e sin Tommy, que son os que, bueno, menos escribir, fan todo o demais. De momento, a partir de agora, igual fago aí Ana Rosa Quintana, e os poño a teclear tamén, non? Bueno, imos aló. Primeiro que vos vou comentar é a situación, moi brevemente, a situación que se vivía en Europa en esa época, a finais do século XV. Bueno, finais, en pleno século XV realmente, porque, aí está. Porque sabemos que Pedriño, o noso Pedriño, o protagonista de Porto Santo, pois nace nesa primeiro tercio do século XV. Que pasaba en Europa? Pasaba un montón de cousas que non vou comentar porque non temos tanto tempo, non? Pero o que sí que me gustaría que vos quedarades é con unha circunstancia moi especial e moi importante en esa época, que esta mancha marrón que vemos por aí é o Imperio Otomano, a finais do século XV. O Imperio Otomano, que vai avanzando dende o leste, vai, bueno, pues, invadindo espazos ata que viran as tornas, pero xa moito máis adiante, despois de acabar o Porto Santo, ata a batalla de Lepanto, non? Pero en esta situación, o Imperio Otomano que está chegando a Venecia, por eso Venecia puxo tanto na batalla de Lepanto, porque, vamos, tiñenos en riba, O Imperio Otomano ten cerrada a ruta comercial máis importante do mundo nese momento. A ruta comercial que ven dar a Constantinopla dende as terras de Asia, e fundamentalmente dende as Illas das Especias. As Illas das Especias, chamadas no seu momento Illas Molucas ou Islas del Maluco ou Islas de la Especiería, chamadas en ese momento. Por que, diredes vos, pero que había aí? Pois había eso exactamente, as especias. E as especias eran, aínda que hoxe sexa un pouco difícil de entender tal cousa, eran o petróleo desa época. Eran máis valiosas que o ouro en momentos, non? Máis valiosas que o ouro. Imaginadevos traer un cargamento, dar traído un cargamento de un barco cheo de eso. Pois é máis valioso que ter un barco cheo de ouro, bueno, como para non intentar chegar alá, non? É dicir, lóxicamente, bueno, pois a ruta tradicional de sempre, que levaba séculos funcionando, está cortada, porque en 1453 os turcos, bueno, os otomanos, conquistan o corazón mesmo da cristiandade, que é o actual Estambul, que é Constantinopla, a capital, Bizancio, a capital do Imperio Romano de Oriente, do único imperio romano que quedaba. Eso cae, toda Europa, o resto de Europa, a nosa está metida en 1000 fregaos, temos a Guerra dos 100 anos, temos, bueno, por todas partes hai movidas, non? E aquí, soberanamente, en esta época, recordade que, bueno, aparte de varias guerras, porque de sucesión chamouse unha, pero houve varias, pois a revolta dos irmandiños aquí en Galicia, é dicir, bueno, é que non había por onde removerse, Vale, bueno, pois a situación é convulsa en toda Europa, pero temos cortada a ruta que nos trae as especias de alá. De aí
que os primeiros espabilados, non só espabilados, senón que estaban ben colocados no mapa, os portugueses, dixeran, imos por outro lado. E puxéronse a bordear África, non? Pero era un camiño moi complicado e moi longo, había outros camiños, pensaban algúns, máis curtos. Darlle a volta a todo para chegar a onde non chegou ninguén. Xa sabedes de que estou falando. Bueno, vale, pois esta é a situación, isto é o que temos, e imos viaxar a un lugar moi, moi especial. Dende aí, imos viaxar a un lugar moi especial, a Porto Santo. Porto Santo, que unha vez na radio me preguntou a entrevistadora, e, oi, que imaginación, non? Como se che ocorreu ese nome? En directo, en vivo. E claro, dixen eu, bueno, a ver como fago aquí malabarismos para que non quede moi mala a muller, non? E dixen, no, pois fíxate, sí, bueno, gracias por... Sí, a verdad que teño moita imaginación, a imaginación moita cousas, pero fíxate que cousas, que, no, Porto Santo existe e tal, non sei que, e botou as mans á cabeza, e, bueno, en fin, non? Hai que documentarse un pouquiño antes de entrevistar. Total, en Porto Santo, que é o nome da novela, algo pasaría ali para ser tan importante, e efectivamente, Porto Santo, eu cando estiven aí, aquí mismo, en esta casa, bueno, estas dúas casas son a mesma, a principios do século XX e actualmente. Eu comentei aí, cando presentei Porto Santo, que había, creo que 5 persoas, bueno, estaba Mónica, dos presentes, estaba Mónica, estaba Laura, estaba Tomi, 4 ou 5 persoas dali, incluído o párroco, que comprou un libro, non sei se o leu ou non, espero que sí, unhas señoras moi ben vestidas, a verdade que sí, tamén compraron e, bueno, dixeronme que tal. Por tanto, dixen aquel día, temos como objetivo conseguir que este lugar, este museo, é un museo, sexa o segundo lugar máis visitado de toda Galicia. A Catedral de Santiago non íamos gañar, pero que sexa o segundo. Porque o lugar onde naceu Cristóbal Colón non é un lugar calquera, é un patrimonio para o pobo, para a nación, na que estea ubicado ese lugar. É un patrimonio grandísimo, grandísimo. É a segunda persoa máis coñecida da historia da humanidade despois de Jesucristo, din algúns estudios. Ser a patria de esa persoa, por moito que agora xa quen bote moito abaixo a súa figura e todo iso, deso falaremos un pouco despois, el foi un visionario, el foi o que lle deu a volta a todo, o que nos confirmou que o mundo non era daquela maneira, senón que era desta outra, e demostrouno empíricamente, indo ali, xogándose a vida e volvendo. Todo o demais que pasou despois, cousas terribles, os que me coñecedes xa sabedes que nunca defenderei ningún tipo de imperialismo, nin nada parecido, pero a figura desta persoa tamén hai que vela como foi. Bueno, pois que pasaba aquí en Porto Santo cando Celso García de la Riega, erudito pontevedrés, en torno ao ano 1890, se pon a investigar porque non lle cadran as cousas. Pois el chégase aquí porque lle dixeron, con razón, porque era certo, que nesta cruz, que sigue estando aquí, diante da casa, pois chaman a Casa da Cruz, que aí está escrito na base Juan de Colón, 1490. E teño que ir ali, porque a min xa me parecía que Colón xenovés non podía ser. Non podía ser, é imposible. Comerciante de Las de Xénova, apareceron uns papeles de un Cristóforo Colombo que obviamente non pode ser, non ten nada que ver coa figura histórica de Cristóbal Colón. Un comerciante de Las, que sae de Xénova aos 20 e pico anos, que non navegou nunca ata os 20 e pico anos, e cando empeza a navegar non o fai como capitán, obviamente. Comerciante de Las, Cristóbal Colón nunca falou italiano, non sabía falar italiano, cando tiña que dirixirse a alguén en italiano, contrataba un traductor, ou falaba en latín, vale? E, por suposto, que comerciante de Las iba a negociar de ti a ti, de igual a igual, cos reis católicos, cos reis máis poderosos da súa época. Eso, calquera que saiba un pouco como está estruturada a sociedade medieval, sabe que iso é imposible. Como se iba a casar coa filla do capitán donatario de Porto Santo, separado da Illa de Madeira, de Bartolomé Perestrelo, Felipa Moniz, por debaixo do rei de Portugal, da máis alta nobreza de Portugal, como se iba a casar un comerciante de Las cunha muller así? Como lle iban a outorgar o título de virrei nas capitulacións de Santa Fe, os reis católicos, a un comerciante de Las xenovés? Vale, descartado esa absurda teoría xenovesa, totalmente, volvemos aquí. De la Riega, di, xenovés non podía ser. Para min, ese nome de Colón, único sitio do mundo onde existía en esa época Pontevedra, vale? Ahora veremos outra imaxe, un é esta cruz, bueno, documentación, dende logo, e outro é o que veremos a continuación. E chégase ali.
E atópase con un indicio que a mí me parece moito máis importante da importancia que se deu a toda hora. Atópase con isto, a tradición oral. Hai ali uns señores moi maiores, 1890, que naceron en torno ao ano 1800, e que lle din, sí, en esa casa naceu o descubridor das Américas. Dinlle así, textualmente. En esa casa, sí. Quen se inventa algo así? Na vosa vila ou na vosa aldea alguén di que aí naceu o capitán Nelson ou eu que sei, quen fose. No, a non ser que sexa certo. É dicir, a xente non inventa esas cousas. Non inventa esas cousas. Bueno. E por qué? É o que vos vou contar. É o que vos vou contar. Por que chegamos a situación? Bueno, se alguén non vos foi visitar a Casa Museo de Cristóbal Colón, Casa Natal de Cristóbal Colón, en Porto Santo, Pollo, é xusto, nada, ao lado de Pontevedra, agora ensinarei-vos tamén unha foto aérea, ao lado de Pontevedra, ide, vale moito a pena, ide, que de verdad que sí. Bueno, seguimos, o outro sitio onde se pode atopar o apelido Colón é a Basílica de Santa María de Pontevedra. Nesta capela funeraria atoparedes Joan de Colón, unha capela funeraria, aí está enterrado outro Joan de Colón. Colón, que aquí vedes unha C, unha O, un espazo, unha L e unha O e un N. Aí había dous Ls, na súa época. O cura debía estar canso de risitas e mandou cincelar unha. Estaba aí enterrado Joan de Collón. Vale? Hai quen di que iso é o que explica que nunca se sabe que foi eso del huevo de Colón. Bueno, non o sei, igual, me parece un pouco rebuscado. Pero bueno, eso, único lugar do mundo onde existe o apelido de Colón, o apelido de Almirante, único lugar do mundo. El nunca firmou como Colombo, nin dixo chamarse Colombo, era Colón, vale? O Almirante. Seguimos. De la Riega empeza a atar outros cabos, como por exemplo este. Tamén está o idioma que falaba Colón. Colón falaba o castelán desa época e a día de hoxe xa se atoparon nos seus escritos máis de 500 xiros galego-portugueses. 0 italianos, vale? Ou ligures, ligure, non? Aldeunde, ligur, a fala da la de Xénova. Sí. Bueno, pois nada, por certo, Aldeunde foi o que, bueno, non escribiu, pero reescribiu, non, todo isto. Se non é por el, isto non valía nada. Bueno, me refiro á novela, Ben, a parte da fala, di, pero é que os sitios que el foi descubrindo alá, puxolle todo nomes de accidentes xeográficos da costa daqui de Galicia, sobre todo da ría de Pontevedra e tamén moitos da Arousa. Os lugares por onde el navegou toda a vida, que coñecía como a palma da man e que foi atopando similitudes alá. Como lle puxo ao primeiro nome que atopou? Ao primeiro lugar, perdón, que atopou, como lle puxo o nome? Guananí, chamábase o sitio para os indígenas. Despois de xogarse a vida e de posiblemente non poder regresar. O sea, ten que ser un momento, pero vamos, o momentazo da vida dunha persoa, non? Chegar alá e descubrir e demostrar que sí que era certo, que allende la mar Océana había outro mundo, non? E ponlle un nome, non lle vai poñer calquera nome ao sitio. Vamos, eu poñería o nome máis significativo para min, non? E que nome lle puxo? San Salvador. O primeiro, non lle chamou de outra maneira, Nueva España, olvídate, nada, Nueva Castilla, no, San Salvador, un topónimo pouco frecuente, por certo. E que pasa? Que San Salvador é o patrón de Pollo, de Pollo, o lugar onde está Porto Santo. É o patrón do mosteiro, do propio mosteiro de San Salvador de Pollo, vale? Pero despois hai moitos outros sitios que lle puxo. Alá en Xamaica atopou un río que desemboca facendo unha fervenza. Como lle puxo? Xallas, na castelanización daquela, veremos máis adiante unha castelanización curiosa tamén, un nome propio, Juan de la Cosa. Quen se chama de la Cosa? Ninguén, verdad? Bueno, pois ese río Xallas, hoxe, chamanlle en Xamaica, Jallas River, ali está. É dicir, de la Riega vai atando cabos e dicindo, tiña que ser galego, é dicir, e tivo que navegar moito polas rías de Galicia, por estas augas, coñecer moito accidentes xeográficos que son parecidos, Punta Lanzada, alá tamén, un sitio moi parecido.
decir, un montón de indicios que de la Riega foi atando. Fai pouco, esta noticia é do día 23 de outubro, de fai menos dun mes. 45 topónimos da ría de Pontevedra, co que Colón, vale, entregaron unha carta náutica, vale, entregaron unha asociación Cristóbal Colón Galego, entregou unha carta náutica cos 45 topónimos, 45 topónimos, 45 lugares, 45 accidentes xeográficos, vale. Bueno, pero hai cousas que son incluso máis, non? De la Riega, claro, ele é o pioneiro, non? É dicir, é o primeiro que fai esas investigacións, ele é o primeiro que empeza a atar cabos, pero non había nada, non? Os que viñeron despois, que foron moitos, porque o que el presentou en Madrid en 1898, esa conferencia que suscitaba risitas cando os ilustres académicos entraban no salón e saíron pálidos do que estaba contando, e dixeron, como que? Bueno, pois de la Riega, claro, el investigou o que puido, non? Pero despois viñeron moitos outros. Xente como Emilia Pardo Bazán, Valle Inclán ou Castelao, por exemplo, estaban seguros de que esta teoría de que tiña que ser certa. Polos indicios, non por fe, non por unha cuestión axiomática, polos indicios que estaban presentando. E iso aínda estaba empezando, despois veu outra moita xente. Non? E descubríronse cousas, por exemplo, cuestións relacionadas coa vida persoal de Colón que non sabía de la Riega, coa vida persoal de Colón e que empezaron a buscar equivalencias. Entre todos os investigadores que viñeron despois, hai un que ten que brillar con letras mayúsculas e eu estou contando de cousas que descubriron outros, eu non descubrí nada disto, nin son historiador, eu son un novelista, que collín estas cousas, investigueinas e fixen unha novela, unha historia de ficción. Non? Entre todos os investigadores que viñeron despois de la Riega, o principal é Alfonso Philippot Aveledo, un señor que aínda vive, que, bueno, é moi maior, pero aínda vive, que nos anos 70 retoma esta teoría con novos, digamos, con unha nova perspectiva, ¿no? Con unha nova óptica. E empeza a investigar outras cousas. Di, vale, era galego, era un nobre, lóxicamente, non hai outra opción, un gran nobre. E dixo, bueno, pues vamos a investigar, por exemplo, na heráldica. Colle o escudo de Colón ten 5 áncoras. Podes buscalo en Google, veredes que nun dos cuadrantes do escudiño hai 5 áncoras. Vale, unha persoa ten dereito a poñer unha áncora no seu escudo por cada almirante, se é almirante, por cada almirante que houbo antes que el na súa estirpe, non? E temos que na estirpe de Soutomaior é a única desta zona na que houbo 4 almirantes antes da época de Colón. Un deles, Paio Gómez Chariño, por exemplo, que está enterrado en San Francisco, en Pontevedra, que foi o que conquistou Sevilla na chamada Reconquista. E di el, vale, pero dos Soutomaior, quen? Porque sabémolos todos. E non había ningún Cristóbal Colón. Pero claro, empeza a rascar, e de repente dase conta de que, pero mira, espera un momento, cando este morre, en extrañas circunstancias, na casa dun amigo, que nunca o enterraron, que ninguén reclamou o seu corpo nin o seu cadáver, de repente aparece, como se fose unha amapola, un fulano chamado Cristóbal Colón que non existía antes desa data. E di el, a ver se van ser o mesmo, e este se fixo pasar por morto, empeza a investigar esa opción, e cada cousa que investiga, unha nova evidencia. Entonces, quen é ese Soutomaior que Philippot descubre que inequívocamente ten que ser a persoa que resultou chamada Cristóbal Colón posteriormente? Pois un conde desa época, o que aplastou a Revolución Irmandiña, cando os gorrións se levantaron contra os falcóns, e a volta de 2 anos, gracias á traición do rei, os falcóns deron a volta e machacaron sin piedade aos gorrións, ese falcón principal foi Pedro Álvarez de Soutomaior, conde de Soutomaior, conde de Camiña, señor de Fornelos, mariscal de Baiona, tamén coñecido como Pedro Madruga. A primeira vez que eu escoitei isto, eu dixen, bueno, la nave del misterio, xa me están contando outra película, pero puxenme a investigalo, non? Se os coitas así de primeira, choca, evidentemente, non? Seguramente, se algúns dos presentes non escoitarades nunca algo disto, sorprenderavos, non? Se vos poñedes a mirar as investigacións e os indicios, bueno, eu traio volos aquí, algúns,
Hai moitísimos máis, vale? Veredes que, é casi imposible que non sexa así. Bueno, pero sigo. Cando el di, ten que ser Pedro Madruga. Bueno, e onde naceu Pedro Madruga? En Porto Santo, en Poio, vale? Se imos a este lado de aquí, bueno, xa vos adianto que todos e todas estivestes algunha vez en Porto Santo. Pode que sin sabelo. Si pasastes por Pontevedra pola AP9, que sí, pasastes, porque pasamos todos, atravesa Porto Santo pola metade. E vou vos decir onde está, vale? Cando vos ides cara a Vigo, non? E deixades aí Pontevedra, aquí está o río, aí está Pontevedra, e chega un momento que despois a autopista pasa por enriba do río, non? Pois, un poquinho antes, iso é Porto Santo. Aquí temos, vale? Esta é a AP9, o Lérez e Pontevedra, non? Pois aquí está a casa natal de Colón e todo isto sería Porto Santo, vale? Porto Santo Poio. Bueno, aí hai unha finca, xa debos, hai unha finca aí en Porto Santo, máis ou menos por aquí señalan aquí abaixo, pero non é aquí, é máis ou menos por aquí, que se chama A Puntada. Bueno, pois A Puntada descubriuse fai non moito tempo, pero bueno, fai anos xa, descubriuse que o duque de Veragua do século XVIII, finais do XVIII, do ano 1790 e tal, o que era duque de Veragua nese momento, porque a día de hoxe ainda existe o duque de Veragua, claro, siguen tendo, herdando, non, o ducado. E o actual vive en Pontevedra. Vale. O duque de Veragua vende esa finca a un señor de Bandeira. E diremos, bueno, que nos importa a nos o duque de Veragua? O duque de Veragua é o único descendente de Colón oficialmente recoñecido, por línea directa. O fillo de Colón foi o primeiro duque de Veragua e de aí para baixo. O duque de Veragua vende, por certo, o duque de Veragua apellídase Colón de Carvajal, vende esa finca en Porto Santo Poio, non vende ningunha finca en Xénova, Italia. Vende esa finca en Porto Santo Poio. Xa me diréis por que iba a ter o descendente de Colón unha finca en Porto Santo se a súa familia non viñera de aí. Vale. E tamén Filipot descubre, ata cabos realmente, non? Empeza a repasar e di, a ver, quen foron os principais apoios de Colón na súa vida? Dende que empeza a negociar cos reis católicos, fai a primeira viaxe, volve, sempre necesitou aliados, non? Sobre todo porque el estaba moi lonxe da corte, estaba atravesando océanos. Podían ya xogar, e de feito xogaron ya. Eso contámolo aquí. Xa en Porto Santo xa sabedes que non. Aquí, vale, bueno. Mesmos aliados, idénticos inimigos que Pedro Madruga, Cristóbal Colón, non? Outro indicio, aquí falamos duns cantos, que non temos tempo para meternos en eso, dos inimigos de Pedriño, os que lestes Porto Santo, xa sabedes, non? Quen andaba por aí, e dos amigos tamén. Incluso parece en un momento que o seu gran amigo García Álvarez de Toledo, o duque de Alba, que lla xoga, non? E que o matan. Ben, e despois xa sabedes o que pasa. Ninguén se chama de la Cosa, non existe ese apelido. Había un home en Pontevedra, hai documentación que proba que había un home en Pontevedra que se chamaba Xoán da familia da Coxa, eran os da Coxa, e ele era Xoán o da Coxa, propietario da nao Santa María, nao capitana da expedición a buscar o Novo Mundo, armador, cartógrafo, vale? E amigo persoal de Colón. A Coxa era de Pontevedra. Vale? E a nao, que máis ou menos era algo parecido a isto, bastante parecida, está bastante lograda, pois primeiramente chamábanlle La Gallega. Era unha nao construída en Galicia, chamábanlle La Gallega, unha gran embarcación, un navío impoñente, dos máis impoñentes de toda Castela, pero ese nome de La Gallega non parecía apropiado para un barco que encabezase esa expedición. Cambiaron o nome, puxeronlle a Santa María. Por qué? Porque foi construído no porto de Santa María. Cal é o porto de Santa María? O que está alá abaixo en Cádiz? Non. O porto de Santa María é o porto de Pontevedra, os diques da Moureira, que está a igrexa de Santa María ali arriba, que se ve que protexe todo ese porto. A igrexa actual non, vale? A basílica actual non existía daquela, había unha igrexiña románica, como ben sabedes, que é por onde sae e viña do tellado para salvarlle a vida a Pedriño cando ten xa a corda ao pescozo, non? Bueno, pois temos moitos máis indicios que nos levan hacia aí, a esa inequívoca similitude entre a vida de Pedro Madruga, que acaba abrupta e misteriosamente, e a de Cristóbal Colón, que empeza
igual de abrupta e de misteriosamente, sin que ninguén soubese antes quen era ese home, nin de onde viña, non? Fixadevos, hai un dato demoledor que o temos aí posto con número 1, onde enterraron a Colón. A Colón, non a Pedro Madruga. Sabemos que a Pedro Madruga non enterraron en ningún sitio, botaron ao río. Ao nobre máis poderoso da súa época en Galicia, a persoa máis destacada, tal, morre e non o enterran. Non hai tumba, nunca houbo tumba. Eso non pasa, eso non é así. Eso non é así. Morre na casa dun amigo, ademais. Eso non é así. Pero isto foi en 1486, vale? Pero imos 20 anos máis alá, ao 1506, cando morre Colón. Cristóbal Colón morre en Valladolid. E resulta que o enterran ali. Despois fixeron necroturismo, levaron tal, pim, pam, para aquí e para lá. Ao final partiron en cachos. Parte está en Sevilla, parte está na República Dominicana. Bueno, pero cando enterran, por primeira vez alá en Valladolid, enterran nunha capela funeraria no convento de San Francisco de Valladolid, propiedade da familia de la Cerda, familiares dos Soutomayor. A Cristóbal Colón entérrano nunha capela funeraria de familiares dos Soutomayor. Xa me diredes por qué. Sí. Pero aquí imos máis aló aínda. Quen estaba enterrado nesa capela xa? O pai de Pedro Madruga. Fernán Llanes de Soutomayor, o anterior conde, bueno, despois estivo Alvar, estaba enterrado na capela funeraria onde enterran a Cristóbal Colón. Por qué? Porque era seu pai, obviamente. Porque era seu pai, obviamente, non? Bueno, xa vos falei do idioma de que falaba Colón, dos 4 almirantes, que tiña que pertencer á alta nobreza, sí ou sí, necesariamente. Faleivos tamén do primeiro topónimo. Bueno, a única festa que celebraron na expedición, con salvas e tal, foi a festa que dao patrona de Pontevedra. A única festa, a única celebración que o almirante autorizou foi esa. A Nosa Señora dao o 18 de decembro, unha semana antes, xusto de que se afundise a Santa María, cos seus restos construísen o Fuerte Navidad e quedasen ali 39 homes para que puderan vir nas dúas embarcacións, nas dúas caravelas, na Niña e na Pinta, mercancías, animais e persoas que trouxeron. A Niña diríxese, e pasamos ao seguinte punto, a Niña diríxese a Lisboa, onde o almirante tiña todos os seus intereses. O seu mellor amigo era o pai do rei en ese momento, que fora rei anteriormente, Afonso, pai de Joao, e iba ali tamén como unha medida de presión, tamén estaba ali a súa muller, entón el tirou para Lisboa. Pero el quería, chegou o 4 de marzo de 1493, pero el quería que pasase a historia o señorío de Soutomayor como o primeiro lugar do mundo onde se soubo que allende la mar océana había outro mundo. Cal era o único porto de todas as terras de Soutomayor que permanecía fiel ao seu auténtico señor Pedro Madruga? Baiona. Por iso a Pinta chega a Baiona. Outro indicio máis. Quen recibe a Pinta en Baiona? Paio Veloso, a man dereita de Pedro Madruga. Vale. Que claro, outro día me preguntaban alá en Úbeda, pero entonces as teorías, la teoría catalana, la teoría no sé qué, dicen, é que olvídate, o sea, investiga a teoría catalana, investiga... Teñen 3 cousiñas collidas con alfileres, pero vos decideme se isto, e insisto, non descubrí nada disto, vamos, pero que me parece negalo, pareceme, bueno, dous indígenas que el acollen no seu séquito, xa sendo virrei, acollen no seu séquito, membros da máis alta nobreza, os que o acompañaban tiñan que ser, o máis alto, non? Entre eles había 2 indígenas que el trouxe de lá, das terras descubertas, e bautizounos no mosteiro de Guadalupe, e puxois como nome a un Cristóbal e a outro Pedro, os seus 2 nomes, Cristóbal Pedro Fernández Llanes. Fernández, fillo de Fernán, Llanes, que era o apelido do seu pai. Entón, ponlle ese nome aos 2 indígenas. E un Soutomayor acaba sendo gobernador de Puerto Rico, pouco despois do descubrimento de América. Por que un Soutomayor? Un fillo de Pedro Madruga de Soutomayor, por que iba a ser? Pois porque realmente era fillo de Cristóbal Colón. Ben, máis, isto
Fijaos, este escudo, vedes aquí, ovella, bueno, año, o que sea, unha bandeira, un libro, uns doblóns, é o escudo de Puerto Rico, mirade, e mirade de que época, é o primeiro escudo que existe de toda América, a primeira heráldica que existe en todo o continente americano é este escudo. Pois hai outro, estranamente similar, ovella, bandeira, libro, doblóns. De onde será ese escudo? Fillo de pollo. Certo que foi confeccionado en 1974, podíano facer imitando ao de Puerto Rico, pero non, fixérono baseándose en documentación atopada no mosteiro de San Salvador de Pollo, documentación desa época máis ou menos. Bueno, e agora a gran pregunta. Esta é a gran pregunta, pero por qué? Por qué? Por que non foi alá chamándose Pedro Fernández Llanes, conde de Soutomayor? Por qué? Por que inventarse un personaxe? De onde ven iso? Vale. Houve unha guerra. El toma parte, bueno, pola opción lexítima, pero non por lexítima. Toma parte polo seu amigo, e porque pensaba que iban a gañar a guerra, claro. Polo seu amigo, polo seu mellor amigo, Afonso de Portugal, que o nomea conde de Camiña, a un estranxeiro, a un galego. Bueno, a raia entre Galicia e Portugal non estaba tan definida como a día de hoxe, pero bueno, é certo, a un nobre castelán nomea o conde de Camiña, buscándose seguramente un montón de problemas cos seus aliados portugueses, o rei, non? Seguro. Tal era a súa fidelidade hacia ese superhome que coñecemos como Pedro Madruga, que tal cousa fixo, non? Entón, Pedro Madruga chega un momento que ten que devolverlle o favor. Tamén, cando el veu aplastar a rebelión irmandiña, veu con tropas profesionais de élite prestadas polo rei de Portugal. Entón, os favores devólvense. E iso fixo, tomando partido por Xoana de Trastámara, a filla lexítima do rei Enrique IV de Castela e da irmá do rei de Portugal, de Xoana de Avís, irmá do rei Afonso de Portugal. Toma partido pola lexítima princesa. O que pasa é, claro, tiña moi mala prensa. A meniña non tanto, pero os seus pais sí. Dicir, a nena chamaron a Beltranexa. E así pasou con ese nome para a historia, inxustamente. Dixeron que lle encargara o pai, como pasou a historia como Enrique IV, el impotente, que lle encargara, como el non daba, que lle fixera un fillo á raíña, ao seu mellor amigo, a Beltrán de la Cueva, por certo, de Úbeda, nobre de Úbeda. Había un pub ali ao lado do hotel o sábado que se chamaba La Beltraneja, o cal me pareceu fatal. De todas formas, eu quería ir ao pub tomar unha copa, igualmente, ainda que me parecía fatal, pero cerraban ás 6 da tarde e parecíame xa un pouco excesivo dar pena a esas horas. Bueno, el toma partido por Xoana, pola pequena Juana de Castilla, e perden a guerra. Contra quen? Contra a tía da meniña, Isabel. Isabel de Trastámara, xa sabedes, Trastámara, aquí, en Galicia, a casa de Trastámara, os nobres de Castela levaban o título de Trastámara, que son as terras que hai tras do Támara, do río Tambre. Todo o que naceu sendo un condado de Traba, que tamén, bueno, vedes aí en Porto Santo, pois estes Trastámaras, non? Eran os que andaban seguido metidos en líos, non? Porque había moito que repartir, claro. Bueno, pois a nena perde, chamabanlle la muchacha. Non era filla do rei, era filla de outro señor, non era unha princesa, nin era la muchacha, sin máis. Bueno, gañanlle a guerra, e Pedro Madruga perde o seu poder. Perde todo o seu poder, entre que perden a guerra e que Fonseca e Fernando lle fan unha xogada aproveitando a traición do fillo maior de Madruga, de Álvaro, e o desposúen de todo o seu poder militar, non de todo, pero prácticamente todo o seu poder militar, queda sin castelo. O único que lle queda son as fidelidades inquebrantables que el foi gañando ao largo da súa vida. A xente adoraba, por algún motivo adoraban a ese home, e seguíano ata onde fixera falta. E iso consérvao, un poder político inmenso, Pedro Madruga, aínda que está desactivado como inimigo a nivel militar, mentres non consiga pois reunir outra vez unhas forzas. Era un inimigo temible en calquera caso. Non sabemos de quen saiu a proposta do trato. Posiblemente del. Oye, eu fágome pasar por morto, desactivamos o inimigo Pedro Madruga
xa non vos preocupades máis del, a cambio, eu quero que avaledes esta expedición, e se consigo chegar alá, todo o que eu descubra vai ser para a coroa de Castela, Castela non Aragón, para Castela, pero eu vou ser o virrei. Sí, iba a chegar un comerciante de Las de Xénova a decirlle aos reis que o que eu descubra lá eu vou ser o virrei. Sí, era boa. O virrei é o rei cando non está o rei. E alá nunca ia estar o rei, que non se iban a arriscar a cruzar o océano e morrer polo camiño. Entón, ele iba a ser rei a efectos prácticos de todo o que descubrira. Como un comerciante, o fillo de un tecedor, iba a sacarlle semellante trato aos reis católicos? É absolutamente unha fantasía, imposible. Vale, pois esa é a explicación. Por eso, ten que aparentar que morre, non será a primeira vez nin a última ao longo da historia que alguén faga algo así, aparentar a súa propia morte. Cando xa a súa vida non hai máis saída, se alguén coñece a historia recente do narcotráfico en México e a historia de Amado Carrillo Fuentes, pues el Señor de los Cielos, que tiña unha flota de avións que nin Amazon, para transportar droga, e fíxose pasar por morto. Bueno, como é a día de hoxe, faríase a cirurxía estética e esas cousas todas, que daquela non facían falta, fíxose pasar por morto, chegou a un acordo co goberno mexicano, deixadesme en paz, con 20 ou 30 millóns de dólares vou pasando, e a cambio eu desactivo tamén a miña organización. Bueno, pois algo así tivo que pasar aquí. Pero era moito máis doado porque non había nin fotos, nin análisis de ADN, nin nada. Era moito máis doado. Pasou máis veces ao largo da historia. E esa é a explicación. Vale? Esa é a gran pregunta, pois esa é a resposta. Se utilizo estes dous fotogramas porque estas dúas grandes señoras, Isabel, que pasou a historia como a católica, para min a usurpadora, e Xoana, que pasou a historia como Beltranexa, para min a lexítima raíña, aínda que viva a República, por suposto, pero tiñan máis ou menos esta idade. 12 aniños tiña a pobre Xoana, 18 tiña Isabel, a súa tía, a irmán de seu pai. A Xoana danlle a opción de casarse co fillo primoxénito dos reis católicos cando haxa, e se quere casarse con ela, ou quedar de por vida encerrada como monxa de clausura en un convento en Portugal. E ela escolle a segunda opción. Ata o final dos seus días, asinou todo o que ela escribía. En Portugal coñecerona sempre, ata o día de hoxe, como a excelente señora. Asinou sempre todos os seus escritos como yo, la reina. Viva Xoana, eu son moi fan desa nena, moi fan de Xoaniña. Bueno, vale. E aquí xa, Filipot chega ao punto xa demoledor. Esta é a sinatura de Cristóbal Colón. A que utilizou sempre, Cristóbal Colón, non Pedro Madruga, Cristóbal Colón. A sinatura que se lle coñece, bueno, firmaba como Cristóbal Colón, Cristóbal de Colón, o yo el almirante, o esta é a súa sinatura persoal. E ao largo dos séculos, dende aquela, pois a xente tratou de descifrar que significaba isto, porque ninguén sabía o que significaba iso. Houve unha explicación que decía el que porta a Cristo, aquí isto era Cristo, e el que lo porta, non sei que. Quen firma como el que porta a Cristo? A xente firma co seu nome. Co seu nome. E iso é o que el fixo. Encriptado, sí, pero o seu nome. El chamábase Cristóbal Pedro Fernández Llanes. Da casa de Soutomayor. Pois xa está, aquí o tedes. Ex de Cristóbal, que se escribía así, daquela, P-O, apocopado, cunha raya encima, Pedro, ahora virá, Fernández, ens, a abreviatura de Llanes. Xa está, é así de fácil, non hai máis misterio. Que temos en riba? Pois a súa, digamos, árbore genealóxica, digamos, non? Suárez de Soutomayor, os seus bisavós, fixadevos nos eses, con un puntiño a cada lado, ben destacados. A casa de Soutomayor era unha das máis grandes de toda Castela e posiblemente de Europa. Méndez Álvarez de Soutomayor, Llanes de Soutomayor. Llanes escrito de outra maneira distinta, que seguramente sería como escribía o seu pai, Fernán Llanes. Xa está. Acabouse o misterio. Desmayouse o libro do Patatús. Non me extraña, porque isto é demoledor. A ver quen nega isto. A ver quen nega isto.
Que se poden atopar outras explicacións? A min que mas digan. Porque el que porta a Cristo, a ver quen vai asinar así. Vale, este é o gran descubrimento de Philipot, realmente. Hai moitos outros, pero a min este xa me parece que é completamente demoledor. Bueno, nada, sin máis. Houve un simposio aquí na USC, vale? Expertos confirman, sin duda alguna, que Colón era gallego. Vale? Xa que fose esa persoa en particular, digamos que aínda está a blanquear, aínda está a blanqueo. Pero bueno, en fin. En fin, sí. Bueno, e todas estas inexplicables coincidencias ou casualidades, pois xa un pouco as fomos falando máis ou menos todas. Seguramente quedou algunha polo medio, pero non pasa nada. Imos avanzando, pois senón non acabamos. Aí. Bueno, sin máis. 3 barquiños, isto rigor histórico cero. Temos aquí a un gran capitán de navíos veleiros, a Manuel. Isto é un galeón, non é unha nao, por suposto. Ten varias cubertas, ten alcázar de popa, castelo de proa, é dicir, iso é un galeón. Iso ten 200 anos máis tarde que as carabelas. Pero bueno, sin máis. Esta sí pode ser unha carabeliña parecida á Pinta, e esta pode ser perfectamente parecida á Niña con esas velas que vedes aí peculiares, non? Con vela latina. Bueno, nada que celebrar. Eu xa vos lo dixen isto antes, por tanto paso moi rápido. Eu non celebro que unha civilización se impuxese a outra. Eu non celebro todo o que veu despois, esas consecuencias terribles, a violencia, a invasión, a explotación, a esclavitude incluso. Eu nada diso podo celebrar, nin quero. Ahora, todo iso fixo Colón. El descubriu unha ruta que uniu a 2 mundos que non se coñecían hasta ese momento. Foi o que fixo. Descubrir unha ruta. Demostrar empíricamente que o mundo era unha bola suspendida no espazo. Que non era plano. Que os barcos caían ao chegar ao final, porque había un abismo. Así como a Copérnico se lle recoñece, todos coñecemos o xiro copernicano, que, bueno, pues a Terra non era o centro do universo, sino que parece ser que era o Sol, que todo xiraba ao seu arredor. Pois Colón foi o que demostrou empíricamente o que xa se sabían os grandes pensadores desde facía miles de anos, pero que non se chegara a demostrar empíricamente. Que o mundo era unha esfera, nada menos. Pero non só iso, é que alá tamén vivía xente que non sabía nada dos de aquí, e que salvo esas cousas atroces que pasaron despois, e sobre todo, recordade que a inmensa maioría de mortes foron provocadas por virus, algo que a día de hoxe comprendemos perfectamente, por desgracia, a marxe diso, eses 2 mundos floreceron a partir dese momento. Aquí sempre houbera fame en Europa, sempre. Nunca deixou de haber fame. Porque ao final era moi limitada a alimentación, eran moi poucas cosas que había. Imaginadvos, nós a día de hoxe sin patacas, sin tomates, sin todo o que veo de alá e, sobre todo, sin pementos de Padrón. Móntase outra vez a Revolución Irmandiña. Alá, pois alá había carencia de todo tamén, non? Carencia de todo. Non había animais de tiro. A agricultura era a man en Mesoamérica. Non iban a poñer un puma a tirar dun arado, por iso non inventaron un arado tampouco. É dicir, vivían un pouco na idade de pedra, non existía o metal. Bueno, eu sigo dicindo que sí hai moito que celebrar en torno á figura de Colón. Eu digo que sí. Pero bueno, isto é opinable, totalmente. Veña. Bueno, acabo rápido. O final da Idade Media marca históricamente a caída de Constantinopla ou, depende dos autores, ou o descubrimento de América. O final histórico. O final cultural, a Idade Media está caracterizada por unha imposición dogmática. Hai unha organización que é a Igrexa Católica que impón unhas crenzas, pero imponas ata o punto de que se vas por outro lado podemos te queimar vivo. E sabemos que iso era así. O final da Idade Media márcano 3 acontecementos a nivel cultural. Por unha parte, Gutenberg inventa a imprenta e o saber contido nos libros empeza moi a modiño a popularizarse. Ata o día de hoxe, que temos a un 90 e tantos % da poboación no noso país alfabetizada. Imaginavos daquela, que sabía ler o 1% da poboación, o mellor, ou nin sequera, non? Como cambia o mundo, non? A raíz de un invento. O
libros eran carísimos, non estaban ao alcance de ninguén. Facía falta o traballo minucioso de profesionais altamente cualificados, por tanto, un traballo caro. Pero incluso os materiais cos que se facían eran carísimos. O pergamino de vitela, o mellor que había, facíase con pel de fetos de tenreiros que arrancaban das nais, das vacas, morría o feto, morría a vaca, estamos falando mellor para facer un libro de 200 animais, 400 coas vacas. Era un dineral. Eso había de convertilo en un papel branco, impoluto. Outros profesionais altamente cualificados, que un libro costaban máis que unha casa. Aquí falamos, na nova novela, falamos da Biblia de Kennicott, escrita na Coruña por dous escribanos sefardíes en 1476. A Biblia hebrea máis importante do mundo, que se escribiu na Coruña. Outro cacho da nosa historia que nos roubaron das mans e que a día de hoxe nin a temos nin a imos ter. Estivo aquí fai pouco, por sorte, na Cidade de Cultura, en unha exposición, non? Galicia un relato no mundo. Pero nin a temos nin a imos ter. Bueno, outro momento clave culturalmente é a aparición do protestantismo. Por fin hai quen poña en dúbida o que din dende o Vaticano, por fin. E, bueno, saiulle ben, claro, tantos o dixeron e acabaron queimados, non? E a terceira pata é o descubrimento de América, claro, e o florecemento cultural que aparece a partir dese momento, non? Isto provoca que apareza o racionalismo, o humanismo, todo isto, en conxunto, que apareza un filósofo como Descartes, dubidando de todo, dicindo, que, vamos a ver, os siloxismos primeiro non valen porque é unha forma perversa de construir coñecemento. Pois se chegamos á premisa final, é que xa a primeira, xa sabíamos a final gracias á primeira. Non facía falta ese camiño. Pero todo isto que temos que creer porque sí, vamos a establecer a dúbida como método. Empeza a dubidar de todo. Dicen a Descartes con Javi, o meu profe de ética no instituto, que está aquí presente. Claro, acábase a escolástica. Acábase aí, non? E di, vou dubidar de todo. De que é o único que non pode dubidar? Pois de que estou pensando, polo tanto, teño que existir. E a partir de aí arranca o coñecemento non só de Descartes, non? Sino de todos os filósofos que viñeron despois. Porque non se podía até ese momento. Venga, vamos a acabar xa. Bueno, e nas páxinas de Porto Santo, pois temos ao noso Pedriño, o xa como almirante, observando, sabe que xa nunca máis reinará a escuridade no mundo, porque el, portador da luz, fará que esta se estenda por terras e océanos, unha luz branca e cegadora que derrotará as tebras para toda a eternidade. Como sempre dicimos, estender a luz sobre as tebras, e aquí temos a carta náutica de Xoán o da Coxa, de Pontevedra, onde está aquí Galicia e aquí América, descuberta. Esta carta náutica está no Museo Naval de Madrid, Paseo do Prado, pero hai unha copia maravillosa na Casa de Porto Santo, no Museo de Porto Santo, na Casa de Colón. Estender a luz sobre as tebras, cambiar o mundo para sempre. Pasar eso que fixo o noso Pedriño de Porto Santo, nacido aí, noso, da nosa historia, galego. Pasar de esta concepción do mundo plano, con unha bóveda, a esta que é a que temos, por sorte, a día de hoxe. Eso fixo o noso Pedriño, nacido en Porto Santo. Ata aquí cheguei. Moitísimas gracias por vir, por estar aquí comigo. Moitas gracias.